Posteriormente visitaba o colexio Pere Beyond Me, donde se interesaba pola remodelación que está previsto facer e poñía prazos e datas concretas de cara a esa remodelación. Vamos a centrarnos en todo, xa que estamos aquí no Pere Beyond Me, vamos a centrarnos. É dicir, nós temos desde a Consellería previsto que ao longo deste ano se faga o que é o proxecto técnico. Ao longo deste ano vamos a facer o proxecto técnico. Vamos a facer un reformado do anterior proxecto, que había un mero ficha técnica, pero agora vai facer un reformado, estamos en elo. Ao longo deste ano vais a facer ese tema e logo automáticamente vais a proceder a licitación. En todo caso, nos queremos que antes de marzo do 2011 xa se faga a licitación deste centro. Co cual, no ano 2012 deberíamos ter o centro prácticamente novo. Estamos falando dunha situación dun proxecto que vai a rondar, según a ficha técnica que teño aquí, que precisamente xa para enseñar ya, anda sobre os 2.073.000 euros aproximadamente, con todo. Leva 9 aulas unidades de educación infantil, da feito de educación primaria, e polo tanto nós o que pretendemos é facer un centro modélico, un centro novo, un centro que ven demandando a sociedade da Estrada e polo tanto pois afrontalo. En ese aspecto veño precisamente tamén a reunión do equipo directivo a transmitirlle esta realidad que vai a ser de inmediato. Entendendo que se vai facer un novo edificio ou o edificio que inicialmente se presentaba sería só para as aulas de... No, vais a facer unha reforma integral do que é este edificio, do que é a edificación. É dicir, por eso se retoma un reformado do proxecto, vais a facer unha reforma integral e en algúns casos ampliación, con un proxecto, un inicial proxecto que existía e que precisamente ahora se está elaborando a través dos servicios de arquitectura externalizados para facer ese proxecto en definitivo e sacar a licitación. Pero vai un edificio novo comunicado con este ou non vai fazer un edificio novo? En principio vamos a ver, creo que non, porque en principio o que vamos a facer era o que era un reformado integral, non? De todo o que era a edificación, según dicen os novos arquitectos, e estamos á espera dese tema. Tamén esa falábamos da posibilidade de integrar ese espacio de educación infantil un edificio que hai aquí na esquina, non? Administrativo. Sí, administrativo. Entón vamos a ver como despois, unha vez que teñamos o proxecto definido e que vexan eles ese reformado, pois xa se verá íntegramente como tal. Non me gusta adiantar algo que lle corresponde máis aos técnicos que a mí simplemente eles teñen que saber o que nos lle solicitamos e enfocarlo da mellor maneira posible técnicamente. Unha vez que o teñamos, pois tamén lle vamos a presentar a comunidade educativa para que o vexa e en fin, e ponernos en marcha a súa posta en funcionamento. Eu creo que é unha inversión moi importante que se vai a facer. Estamos falando de tempos de crisis, tempos difíciles, pero entendemos que este é un edificio que ten unha necesidade tremenda e que xunto con este, creo que este e outro que temos en Pontareas, que é o Fermín Bouzabrei, para mí son as dúas edificacións educativas máis urxentes da provincia de Pontevedra en cuanto a reforma e ampliación.